Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de xoves día 14 do mes de maio e seguimos na radio, na televisión municipal de Cerceda. Tamén lle recordamos un día máis que nos poden seguir por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou na nosa web rtvcerceda.com. Pois hoxe lle falaremos da Poseidon Race. A carreira de obstáculos será este próximo sábado. Vai a ser no Parque Acuático nas súas inmediacións este sábado 16 de maio e volveron a superar os 800 inscritos. Onte foi a festa na Silva da Virxen de Fátima, tivo lugar na xornada de onte. Miraremos un pequeno reportaxe. Tamén falaremos de teatro, porque para o Día das Letras Galegas, este domingo 17, haberá teatro familiar. Tamén lembramos que a excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna de Pontevedra xa ten listaxe de espera e poden seguir anotándose ata mañá. Falaremos do verán saudable, esta actividade que se volve a poñer en marcha, xa se poden anotar. Falaremos tamén da festa social da terceira edade, que xa supera os 650 anotados, dos cursos de salvamento e socorrismo e da Escola de Salvamento, que xa se poden tamén ir anotando. Tamén incluso poden probar a ver si lles gusta durante unha semana. Deso falaremos, como das festas en Encrobas, das festas do Espírito Santo na Silva e tamén de que o próximo día 10 de xuño abre o Parque Acuático. Tamén se pode renovar o DNI en Cerceda a principios do mes que ven. En canto aos deportes estamos a xoves e xa repasamos os partidos da fin de semana dos nosos equipos, donde a maioría deles van a disputar xa a última xornada de Liga. En canto tempo, para mañán, seguiremos con estas temperaturas frías para esta época do ano e alternancia de nubes e claros con posibilidade de algunha precipitación. Como decíamos ao comenzo, a carreira de obstáculos, a Poseidon Race, se celebra por quinta vez, a quinta edición este sábado que ven, día 16 de maio, que é unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia e que xa ten máis de 800 anotados. Un novo éxito da OCR Cerceda que dirixe Álvaro Sánchez. Os obstáculos xa están prácticamente todos colocados nas inmediacións do Parque Acuático, tanto no Xardín Botánico, no Paseo Fluvial, na zona verde do Parque Acuático e os seus arredores. Decir que a proba élite comenzará ás 2 da tarde e todo rematará sobre as 8 coa entrega dos premios na categoría popular. En este caso hai categorías élite, starter, popular ou parellas, e as inscripcións poden aínda en algunhas delas facelas en ccnorte.com, nesa páxina web. Esta proba puntuale para as ligas nacionais AOCO, North Finals e clasificatoria para o próximo Mundial OCR World Cup. A Poseidon Race está consolidada como unha das carreiras máis importantes a nivel nacional e europeo, co maior número de probas a superar, 70 obstáculos. Van a vir o mellor deste tipo de probas de España, pero tamén de outros lugares de Europa, incluso do resto do mundo. Cambiamos de tema. Onte tivo lugar na Silva a festa na honra a Virxen de Fátima, na que xa ao longo de toda a pasada semana tiveron a novena e na xornada de onte tocoulle xa pola tarde festa na honra a Virxen de Fátima, no que foi a parte lúdica, pois houbo pasarrúas, tardeo, coa charenga, os atrevidos. Tamén houbo pinchos, achegouse moita xente por ali, pola Silva, para disfrutar da parte festiva, pero tamén da parte relixiosa, porque onte, que foi o día propio da Virxen de Fátima, houbo unha misa solene de campaña, o aire libre, ás 8 da tarde na Capela da Silva, e seguido tivo lugar tamén unha procesión moi concurrida, onde o tempo quixo acompañar e ali se pudo ver a moita xente pois devotos da Virxen de Fátima, pero tamén que querían ter un día festivo. Insistimos que houbo pasarrúas, houbo pinchos
e a parte religiosa con esa misa e tamén con esa procesión que tivo lugar a continuación. Mais temas, falamos de teatro. Este próximo domingo, para conmemorar o Día das Letras Galegas, o Concello de Cerceda programa unha obra de teatro para toda a familia no Auditorio Municipal de Cerceda, un espectáculo con entrada gratuita que conmemora, como decíamos, o Día das Letras Galegas, ofrece para toda a familia con lingua propia. Con lingua propia é un espectáculo familiar da compañía Peter Pan Payaso, que combina circo, malabares e humor en galego. O show, de unha hora aproximadamente, utiliza o humor irreverente para resaltar a lingua galega, os topónimos e a cultura local na vida cotiá. Isto será o domingo, Día das Letras Galegas, ás 12:30, con entrada gratuita no Auditorio Municipal de Cerceda para toda a familia. En canto a excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna en Pontevedra, xa hai listaxe de espera. Mañán é o último día, vai a ser o domingo 7 de xuño, cando o Concello de Cerceda organiza unha excursión á discoteca La Luna en Pontevedra con un xantar previo. O precio é de 35 euros por persoa e a saída será 1 da tarde de ese día para xantar no restaurante Los Robles en Santiago e ás 2:30 é o xantar e ás 4:30 de Santiago cara a Pontevedra, discoteca La Luna, para estar ali ata as 12 da noite para regresar ao Concello. As inscricións, pois que sepan que poden facelas a través dun formulario que atoparán na página web ou presencialmente nas oficinas de servicios sociais. Actualmente xa se está en listaxe de espera. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68, poden chamar polas mañáns. A actividade de verán saudable xa abriu o plazo. O Concello de Cerceda volve a activar un ano máis o verán saudable, que é unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico, do Paseo Fluvial e do Parque Acuático. Serán os martes e xoves en 2 turnos. Poden ir na quenda da mañán de 11 a 12 ou na da tarde de 8 a 9. O precio é de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros para os maiores de 65 anos. Haberá zumba, andainas, xogos tradicionais, aquallín, xinasia de mantemento, etc. Vai a comenzar o xoves, día 11 de xuño, xoves 11 de xuño, e rematará o 3 de setembro. O plazo de inscripción xa está aberto, vai a estar aberto ata o venres 29 deste mes de maio, e poden anotarse no rexistro do Concello, na planta baixa, ou pola sede electrónica. En canto á festa social da terceira idade, son 650 os anotados no día de hoxe. Poden seguir anotándose para a festa social dos maiores de Cerceda, que será o 23 de maio na Polideportiva de Limeixa, no Puñeiro, a partir das 2 da tarde, onde haberá un gran xantar veciñal, un gran xantar popular, pero tamén haberá música e sorpresas. As inscricións, lembren que todo gratuito, poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou poden inscribirse máis sinxelo, por teléfono, marcando pola mañán o 981 68 60 68. Falámosles de máis actividades. Agora falamos dos cursos de salvamento e socorrismo e tamén da Escola de Salvamento. O Clube de Natación Cerceda anuncia o plazo para anotarse nos cursos de salvamento e socorrismo, pero tamén na Escola de Salvamento, Socorrismo, Salvamento Deportivo, na piscina climatizada, na piscina municipal. Entre ambas as dúas cousas, entre o 25 deste mes de maio e o 5 de xuño, nesa semana, poderán asistir de xeito gratuito todos aqueles que queiran probar a actividade de salvamento para ver si lles gusta. A Escola Municipal de Salvamento vai dirixido a maiores de 5 anos e son os luns, mércores e venres dende outubro ata maio. Hai un grupo que vai de 4:15 a 5:15 e outro segundo que vai de 5:30 a 6:30. Para inscribirse nesta actividade de salvamento deportivo, teñen que facelo no teléfono 661 653 102 ou por WhatsApp no 606
373 632. En canto ao Clube Natación Cerceda, abre o plazo tamén para participar no propio clube, que comenzarán os adestramentos en setembro. Hai categorías dende a Levín ata categoría máster. Adestran martes, xoves e sábados nas categorías xuvenil, junior e absoluta. Tamén, ademais, adestran os venres. Si queren ter máis información ou inscribirse, lembren os teléfonos 661 653 102 ou no WhatsApp 606 373 632. Lembren que tamén se pode probar unha semana entre o 25 de maio e o 5 de xullo de xeito gratuito. Falamos agora das festas en Encrobas. A fin de semana do 22, 23 e 24 de maio en Pontoxo se celebran as festas en as Encrobas. O venres 22 hai unha gran verbena coa orquesta Costa Dorada. Para o sábado 23, misa solemne a 1 na honra Virxen da Peregrina, e na sesión vermú e na verbena do sábado 23 estará a cargo do grupo Tic Tac. O domingo 24 haberá misa solemne a 1:30 na honra Santa Lucía, e na sesión vermú longa estará o grupo Benecuai. E son as festas de as Encrobas, pero esa fin de semana tamén coinciden as festas do Espírito Santo na Silva. O fin de semana do 22, 23, 24 e luns día 25 se celebran nas Silva as festas do Espírito Santo. O venres xa comeza con unha gran verbena con disco móvil CCD, e tamén vai a estar a Orquesta París de Noia, unha das orquestas máis destacadas do panorama galego. O día seguinte, o sábado, na verbena estará Disco Móvil Impacto e o DJ Nian Noe, e tamén estará o sábado a Orquesta Los Satélites. O domingo haberá pasarrúas coa charanga Bebe Mais, haberá misa solemne a 1, seguido de procesión, e logo haberá pasarrúas e sesión vermú infinita con pinchos coa Orquesta Atenas. E o luns 25, misa a 1 e a continuación o quinto xantar popular do Espírito Santo baixo carpa no campo da feira, onde haberá sesión vermú e tardeo co trío Alborada. Todo organizado pola Comisión de Festas do Espírito Santo da Silva, en colaboración co Concello de Veciños e Casas Comerciais. Mais novas, o día 10 de xuño abre o Parque Acuático. E con motivo delo, estas semanas concelleiras Cristina Capelán e Catrina Queijo se achegaron aos centros escolares para facer entrega aos alumnos matriculados nos colexios de Cerceda de invitacións para o Parque Acuático, unha tradición que se leva xa dende a apertura do Parque Acuático, un parque acuático que abrirá o 10 de xuño, mércores 10 de xuño, e chega con suba de precios nas tarifas, porque facía xa 4 anos que non se tocaban, segundo informan dende o Concello. Un parque acuático que a pasada temporada pechou con gran éxito, máis de 136.000 visitantes entre xuño e agosto. Voltando á piscina climatizada de Cerceda, estamos en plazo para renovar plaza nos cursiños de natación. Poden renovar plaza agora, o plazo hasta este venres está aberto para os que queiran renovar plaza mantendo o día e a hora. Para os que queiran cambiar de día, de hora ou nova plaza, o plazo abre a partir do luns ata o 29 de maio, do 18 ao 29 de maio. E por último, durante todo o mes de xuño é o plazo para formalizar a praza no rexistro do Concello. En canto aos deportes, imos a repasar xa o calendario deportivo desta fin de semana. Estamos a xoves, xa sabemos como vai a ser, donde a maioría dos equipos xa xogan a última xornada de Liga. Así é na primeira categoría Galicia, donde o Queixas pecha unha exitosa temporada, onde mantén cómodamente a categoría na que debutaba o ano pasado, non na categoría, sino no grupo de Santiago Costa da Morte, e o fará o Queixas na casa contra o Cire de Melide. Queixas, Cire de Melide, o partido é o domingo ás 11 da mañán, no campo da Revolta. Tamén última xornada na terceira categoría Galicia, donde o Atlético Cercedense, que se quedou ás portas de xogar a promoción, xogará na casa contra o Bizoño B. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no Roxo.
Tamén pecha a temporada o San Martiño na mitade da clasificación, Pontecarreira-San Martiño, o partido é o sábado ás 7 da tarde en Pontecarreira, e pecha a Liga tamén o Rodís, que rematou a segunda volta con bons resultados. Vila de Ordes-Rodís o domingo ás 7 da tarde no campo de Vista Alegre en Ordes. Tamén remata a Liga no fútbol femenino, donde o Atlético Cercedense remata a Liga en Trazo. Trazo Atlético Cercedense femenino, o domingo ás 6 da tarde en Trazo. Lembren que o equipo femenino se proclamou campeón a falta de 3 xornadas, pero ademais tamén conseguiu un brillante ascenso de categoría no seu debut no fútbol 11. Todo un éxito. E os xuvenís xogan o seu último encontro contra Sporting Coruñés. Sporting Coruñés Atlético Cercedense xuvenil, o partido é o sábado ás 4 da tarde no campo da Torre número 1. En canto aos cadetes, que están xogando a Copa, venceron na xornada de onte, encontro adiantado. Bisantoña 0, Atlético Cercedense 5. Aí dirimían quen era o primeiro clasificado na Copa. Estaban os dous empatados e con este resultado queda xa en solitario o Atlético Cercedense cadete líder nesta Copa Sistema Liguilla. Uns cadetes que, lembren, tamén foron campeóns e ascenderon de categoría brillantemente a falta de varias xornadas. Os infantis remataron a Liga e os alevins xogan, en este caso os alevins infantiles remataron a Liga, e lembren que tamén ascenderon de categoría brillantemente, e os alevins aínda están xogando a Liga Carral B Atlético Cercedense Alevín. Van a xogar mañán venres ás 7 da tarde en Carral. Tamén siguen os benxamíns A disputando a Liga Santa Cruz B Atlético Cercedense Benxamín. Xogan este sábado a 1 da tarde no campo dos Regos, en Santa Cruz. Os prebenxamín siguen disputando a Liga Olímpico B Atlético Cercedense Prebenxamín. Xogan o sábado ás 4 da tarde en Vilaboa. No fútbol de veteranos rematan a Liga, na segunda de veteranos, Relámpago San Martiño. Xogan o sábado ás 7:30 da tarde no campo da Torre número 3, un San Martiño, tamén líder dende fai varias xornadas, o mellorito campeón dende fai varias xornadas, e ademais tamén ascendeu de categoría. Por a súa parte, o Cerceda de veteranos, que descende de categoría, xoga contra o Castro. Xoga o sábado ás 6 da tarde no campo de Orellán. Na segunda B de veteranos, o equipo do Rodís, que mantén a categoría, xoga na casa contra o Poulo. Rodís Poulo xoga o sábado ás 8:15 no campo das Tinajas en Encrobas. En canto tempo, mañán venres seguiremos en Galicia con circulación de vento do norte, moi marcada, con unha fronte pouco activa que entrará durante a madrugada de mañá. Con isto teremos ceus con intervalos anubrados e chubascos máis intensos na mitade norte. Co paso das horas, as chuvias irán a menos, coa apertura de grandes claros canto máis ao sur de Galicia, quedando algún chubasco no terzo norte. A cota de neve está baixando debido ás baixas temperaturas, ronda os 1000-1200 metros, pero os valores, as temperaturas en sí, son baixos para esta época do ano. Os ventos soplarán de compoñente norte moderados en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.